baixos de todo o Estado e de Europa, cos precios por debaixo dos custes de producción, cunhos precios que están baixando e que baixarán máis durante a primavera, unha situación que empeorará. A mesma situación nas relacións entre a industria e os gandeiros, de abuso da súa posición de dominio, con casos da utilización de leite como produto reclamo, sin ningún tipo de proxecto industrial para a transformación do leite como se prometeu. E aínda así, 7 meses despois que nin siquiera temos publicado ese Real Decreto de cesión de precios, a señora conselleira sae nunha conferencia a decir que non é o momento de protestas. Unha vez máis a culpar o sector, a criminalizar as movilizacións, e eu pregúntolle á señora conselleira, se cando unha persoa inviste, traballa e por culpa dunha administración ineficiente ou que non ten vontade de resolver os problemas, a súa actividade volvese inviable e non chega co que el traballa para poder nin siquiera cubrir os custes de producción, cando é o momento de protestar? Cando é o momento de movilizarse? Si se lle promete unha vez tras outra que se van tomar as medidas as que está obrigada a administración, que é a controlar determinadas prácticas da distribución que están na legislación desde o ano 95, a venta a perdas e a utilización do produto reclamo que están na legislación desde o 95 e a administración non fai nada, cando é o momento de protestar? Cando a administración pública inviste millóns de euros en proxectos industriais fracasados e se tira o diñeiro, cando é o momento de protestar? E aínda por riba, os gandeiros teñen unha actividade moi exixente e cando saen da casa ou da explotación para pasar o día, para ir a concentrarse diante de algunha industria para facer o traballo que a administración e o goberno da Xunta non fai, teñe un costo moi importante. Cando alguén toma esa decisión non é porque sí, é porque xa non ten outra opción. Os gandeiros preferían que vostedes lle solucionasen os problemas que vostedes teñen que solucionar, pero teñen o que facer eles, e ademais é o único xeito de que vostedes se movan algo. Mentras tanto, seguen o peche das explotacións e seguimos escoitando que non pasa nada, que isto é para mellorar a competitividade das nosas explotacións, que as que pechan son pequenas, que non son competitivas, etc. Eso é mentira, non pechan as menos competitivas. Pechan en Galicia explotacións que con outros gobernos non pechan. Teñen a mala sorte de estar ubicados nun país que ten un goberno como que temos nós. Hai países donde sí fixeron os deberes antes da liberación da supresión das cotas, investíronse moitos miles de millóns en Europa nos anos previos en proxectos industriais de transformación, está feito o traballo de ordenación do territorio, e donde se fixeron esos deberes, como por exemplo, sin ir máis longe, en Asturias, donde se fixo eso, en Asturias, pois os gandeiros compiten en ventaxa cos galegos. Ese cadra, a mesma explotación, dun lado do EO, para lá do EO, sobrevive, e aquí non sobrevive. Esa é a realidade, porque vostedes foron os que non fixeron os deberes. Non lle boten a culpa aos propios gandeiros, que polo seu interés xa fan ben as cousas. Por tanto, ademais, preguntamos ao Partido Popular, si pechan, como dixo ese director xeral do Ministerio de Agricultura, unhas 5.500 explotacións nos vindeiros anos no Estado español, si seguimos ca mesma porcentaxe de que os 70% das explotacións que pechan son galegas, nos tocan unhas 3.500, temos 9.000, de que vai a vivir o rural deste país? Si xa o pouco dos sectores productivos que temos, con certa entidade, van a pechar, se iso non se sustitúe por unha industria de transformación ou por outro tipo de actividades económicas, de que vai a vivir o rural galego e de que vai a vivir este país con outros sectores que non son o lácteo na mesma situación? Por lo tanto, é unha iniciativa de mínimos instar simplemente a que se cumpla co asinado, a que se cumpla co acordado. Vamos a ver a posición do Partido Popular para con esta iniciativa, simplemente que o Ministerio cumpla cos seus compromisos, que xa non eran moi ambiciosos. Moitas gracias.
Gracias, señor Sánchez. Grupo Parlamentario Mixto, tenga palabra.